Co programa de hoxe, amigos, abrimos este novo ano que empeza, este 2019 que por supostísimo esperamos que sexa aventuroso, próspero e moi feliz. No programa estaremos cunha exposición que todos iremos a visitar ao Ángel Valente e tamén haberá humor e paciencia infinita, dous ingredientes que podemos traballar para este ano que empeza. Benvidos. Na sección do Mosaico recollemos os dous contos de David Lorenzo no que el participa como ilustrador, Lobiños e Roger Ratón. Estamos a presentar este libro, Lobiños, que saliu nos 4 idiomas españois, é dicir, o catalán, euskera, galego e castelán. É da editorial Narval, comparto autoría co escritor José Carlos Román, que é un grandísimo escritor, non teño palabras máis que dicir boas del, tamén é un autor bastante contrastado. O tema do libro tratamos un pouco de separar o que conta a imaxe do que conta o texto. É dicir, os nenos ao principio descolócanse un pouco porque a historia narra como dous lobiños salen a xogar cos animais e de repente as imaxes provocan todo o contrario. É dicir, todos os animais salen correndo, non queren xogar cos lobiños e mentres eles están un pouco enganados pensando que están a xogar realmente con eles, non? Ese é un pouco a historia do libro, non? Abarca, sobre todo, desde os 3 anos hasta os 7 sería a idade recomendada, pero, dependendo do rapaz, ainda se pode estirar un pouquiño máis, porque o texto ainda ten bastante peso tamén na historia e pode ser un lector un pouquiño máis avanzado tamén. A verdade é que, gustoulle o meu traballo, eu encantadísimo porque, el era un autor bastante coñecido no mundo do álbum infantil, e, un pouco, el gustáballe as miñas expresións dos meus personaxes, pareceulle ideal, precisamente para expresar esta discordia entre texto e ilustración. Temos unha forma de pensar similar, un humor similar, así fomos poñéndonos de acordo. Aquí temos o libro de Roger Ratón, O misterio das manchas, vale? O libro tamén está feito xunto con José Carlos Román, ca editorial Triqueta Verde, que é unha editorial viguesa. É unha editorial bastante xoven, pero, está aí subindo un pouquiño. Contactou connosco, xa coñecía o noso traballo con Lobiños, gustáballe tamén esa complicidade que tivemos José Carlos máis eu no anterior libro. É un pequeno caso dun detective que é un rato, tal cual dio o título do libro. Trata, de que de repente unha vaca nunha granxa desaparecenlle as súas manchas da pel e non saben cal é a causa. Entón este rato trata de buscar onde puderon ir a parar estas manchas. Permíteche moita creatividade, aparte, teño solo boas palabras tamén tanto para o editor de Triqueta Verde como para José Carlos, que sempre me deixaban dar renda solta a miña imaginación, non me limitaron para nada, todo o contrario, ainda aportaban tamén, o sea que fixemos, penso eu, un bo traballo en equipo. Na sección literaria, o historiador Jesús de Juana falarános da figura de Pedro Quevedo. Como sabemos, foi bispo de Ourense e rexente de España.
en 1736. Su vinculación con Ourense es tanta que fue durante 43 años obispo de nuestra diócesis y los últimos 2, además, con la categoría de cardenal. Tuvo protagonismo decisivo en sucesos históricos de su tiempo, sin duda uno de los más emblemáticos, el que resalta la litografía que ilustra la portada de esta publicación, que es la apertura de las Cortes de Cádiz, instantes después de que hubiese jurado su cargo, tomado posesión todos los diputados en aquel momento. Las Cortes de Cádiz, que alumbraron una etapa más que importante y relevante en la historia de España. Jesús de Juana es uno de los grandes historiadores de Ourense, sin duda alguna. Acaba de dejar recientemente su responsabilidad como al frente de la Universidad Nacional de Educación a Distancia, y fruto de su trabajo pues es este producto, que sin duda viene a incorporarse a la Biblioteca de Ilustres de Ourense, donde con letras mayúsculas figura don Pedro Quevedo, y donde podrían figurar sin duda, y así lo hacen por derecho propio, personas como el padre Feijóo o cualquiera de los pertenecientes a la xeración Nós, que también ha sido estudiada profundamente y profusamente por Jesús de Juana, con una incidencia especial en el pensamiento de Vicente Risco. Y por esa razón para la Diputación encaja perfectamente la filosofía del Gobierno provincial y el hecho diferencial de nuestra provincia con los estudios y las propuestas y los trabajos, yo diría casi las tesis siempre, porque son innovadoras en todo momento, que aporta y ha aportado Jesús de Juana y seguirá aportando en los próximos tiempos. Cuando llegué a Ourense, ya en los lejanos 70, pues empecé a leer y a interesarme por distintos personajes de aquí, de Galicia en general y de Ourense en particular, que para mí eran absolutamente desconocidos en mi formación en la Complutense de Madrid. Y entre esos personajes, bueno, me dediqué a leer a Lamas Carvajal, ya escribí sobre Lamas Carvajal, sobre Risco, como has dicho, sobre el Beato de la Gudiña, el Beato Sebastián Aparicio. Y uno de los personajes que más me interesó fue este Pedro Quevedo, que de alguna manera en los años finales del siglo XVIII, principios del siglo XIX, colocó a Ourense, incluso diría no solo en el ámbito nacional, sino también incluso en el ámbito francés, porque los generales franceses y el propio Napoleón y tal, pues conocían sobradamente los escritos y las actitudes políticas del obispo Quevedo, ¿no?, de don Pedro Quevedo. Fue regente durante el año 10, durante 1810, una vez que se disuelve la Junta General, la Junta Nacional de Armamento, se transforma y se crea la regencia, y al obispo Quevedo, por su fama, ¿no?, por su defensa de los valores patrióticos, por su defensa de la sublevación contra el francés, pues le nombran presidente de la regencia. Digamos que un orensano llegó a ser jefe del Estado, llegó a la cúspide, ¿no?, de la política española. Luego, bueno, no os voy a contar la historia de Pedro Quevedo, porque luego con el libro pues ya lo leéis, pero yo diría que era un hombre de su tiempo. En estos años, estos son unos años muy convulsos, no solo desde el punto de vista militar, sino desde el punto de vista también del pensamiento. La edad contemporánea en España nace en estos años. Incluso las dos famosas Españas machadianas nacen también en estos años, la España liberal y la España conservadora. Que luego a lo largo de las décadas, incluso de los siglos, pues van cambiando de denominación, pero sigue habiendo un mundo tradicionalista y un mundo progresista, ¿no? Pois un día máis, con un dos nosos grandes artistas de Ourense, un home moi querido, e con unha persoa que os sabe explicar de maravilla, porque vostedes verán como se nos expresa a comisaria Natalia Figueiras. Encantada de estar contigo, Natalia. Igualmente. Imos falar de Antonio Faíde e a natureza recoñecida. Bueno, por que titulades isto así?
A natureza recoñecida está vinculada a Failde o concepto en sí é como unha síntese do seu proceso creativo. Failde, cando se enfrenta a natureza, mesmo xa desde a observación, desde o disfrute de coñecer o seu contorno, identifícase directamente ca paisaxe de Galicia, ca paisaxe de Ourense, en xeral, pois, coa zona de interior, non? Entón, ele inspírase na natureza, e a súa vez identifica a arte na mesma natureza. Entón hai como un doble diálogo entre artista, visión creadora e natureza, que de por sí é unha creación en sí mesma, non? Entón, el concibe que dentro desa natureza van a estar contidos absolutamente todas as súas posibles creacións. Entón, a natureza recoñecida é un pouco como cando dous amigos recoñécense na visión e teñen ese diálogo no que xa de algún xeito identifican o código dun e do outro, e dai xurde a obra que máis va a destacar baixo o noso punto de vista de Antonio Failde, que é esa obra que nace da natureza para logo a natureza do creador e a natureza do propio arte. O que sí está claro é que é un auténtico artista, un crack. Como moldea este home? É impresionante, non, Natalia? Hai que ter en conta que a súa orixe parte, el ven de tradición de familia xa desde o século XVIII, de tradición de escultores, de imaxineiros. Hai que ter en conta que de algún xeito xa precede non esa tradición. Pero el comeza como canteiro, vinculase á materia en sí mesma, sen ningún tipo de interese artístico, sen unha necesidade creativa de base, senón o traballo do canteiro, de labrar a pedra, de coñecer o material, a súa natureza, todo o que é o aspecto técnico do dominio ou manexo dese material. O salto de ser canteiro a ser escultor é cualitativamente moi amplo. Failde, aparte de que ten que traballar, de que logo vai ter o seu propio taller de marmolista, vai facer moitísima obra funeraria e logo nos seus mellores anos obra pública de encargo. A maiores de eso, el ten unha necesidade, identifica que nese material pode haber algo moito máis trascendente que o propio traballo do material. Entón, a tradición de cantería sirve a él para coñecer o detalle, a precisión, o material, o manexo das ferramentas, saber ata onde el vai poder chegar, pero a arte, a xénese da arte vai vir despois, sobre todo a partir da década dos 50, principios dos 50, onde de algunha maneira ele empeza a se identificar de forma directa cas súas propias obras. De feito, a exposición o que buscaba era recuperar ese Failde íntimo e privado que crea na soidade co material e que de algún xeito son como os seus persoaxes, máis aló da súa obra pública ou o seu traballo máis profesional. Aí é onde se pode ver como un canteiro marmolista transfórmase nun grande artista, de aí mestre da escultura. Mestre da escultura. Por lo tanto, que temos que decir destas obras que vos destacastes aquí? Pois que o que teñen en común prácticamente todas elas, a marxe da variedade de materiais e o dominio que Failde tuvo do traballo da pedra en distintos tipos de rocha, o que teñen en común é que, ao observalas, un pode percibir como a materia amosase absolutamente plástica, sumamente casi táctil. Podes percibir que as figuras teñen, aparte da súa expresión, a súa sensibilidade, é como se non fora materia tan recia como é a pedra. A pedra en sí non deixa de ser un material recio, frío, que ten esa distancia do home. Identificámonos máis ca madeira, co papel, con outros materiais, pero no caso da pedra costanos máis ver esa plasticidade. Polo seu xeito de traballar e polo seu xeito de identificar a forma, é que a transforma como se fose barro. Totalmente. Hai tamén debuxos? Temos debuxos, debuxos que son obras de arte en sí mesmas, porque a Failde encantáballe, ademais, como decía ao principio, de observar a natureza, encantáballe
experimentar a natureza no papel. Sempre pintaba as súas obras, Natalia, antes de... O curioso é que non son bosquexos. Claro, hai unha relación directa entre a súa obra material escultórica de bulto redondo, de relevos tamén, e o que é a obra en debuxo, non? Unha cosa son os seus bocetos que fai para a obra, como para, sin ir máis leixos, os relevos do Colexio dos Hermanos Maristas, non? Aí sí que temos esos estudos, esas aproximacións en debuxo, pero o debuxo que expomos nesta mostra ten máis un vínculo directo coa súa fase creativa de experimentación. Os seus debuxos non son a fase previa destas esculturas, senón que son obras en sí mesmas. Que dese diálogo entre debuxo e creación logo vai haber efectivamente algunha escultura, eso vai suceder, pero ele enfrentábase a materia en bruto, fose un bloque de granito recortado, fose unha pedra que el acha no monte ou en entornos próximos en Ourense, el identifica esa pedra ca escultura que el xa ve dentro desa pedra. Entón non necesita facer bosquexo, porque o seu bosquexo ten aquí, está xa nas vetas e na propia forma da pedra. Estaba xa nesa madurez creativa, non? Por decirlo de alguna maneira, non? Claro, é que ele está desde adolescente, case desde neno, familiarizado ca forma propia da pedra. Claro, ademais é moi bonito, se teñen oportunidade de vir, señores, de ler, verdad, as pequenas cousiñas que anota o seu fillo, debe de ser, non? Sí, efectivamente, desde o principio, desde que empezamos a traballar neste proxecto, a analizar, tendo en conta que xa houve publicacións moi interesantes feitas en relación á súa biografía, ao estudo artístico de grandes autores da historia da arte, tamén mostras, había unha parte máis sentimental ou máis non máis humana ou máis privada que tiñan estas pezas, que teñamos a necesidade de enfocala desde a experiencia e o testimonio de quen realmente o coñeceu, a persona que máis o coñeceu, que foi o seu fillo Miguel Ángel Faílde, que o acompañou desde o principio. De feito, Miguel Ángel foi o seu secretario na súa trayectoria artística. Entón, o testimonio de Miguel Ángel para nós era primordial, era outro tesouro que había que guardar, que había que pôr a par da obra do seu pai, porque eran casi un tándem os dous, non? Claro. Antonio Faílde quería que Miguel Ángel fora escultor, de aí o seu nome Miguel Ángel. Para que fora, non quixo selo, pero sí que... Viu nunha das fotografías, verdade? Natalia tamén. Eso é. Bueno, pois estamos xa rematando, pero quero que nos digas o da escultura que decías das dúas mulleres bicándose, que, bueno, é curioso, cando menos. Pois, cando un fai un recorrido por a mostra, vai encontrar diferentes iconografías de nus, mulleres sentadas, nenos xogando, nenos agrupados, bueno, conxuntos, pero hai un xesto, hai unha iconografía que se repite con moita frecuencia na obra de Antonio Faílde, que son as apertas. Esas apertas fortes que case non deixan espacio para respirar entre os grupos escultóricos, igual sean nenos, que sean mozas, que sean grupos de homes e mulleres, e logo hai parellas que se abrazan. Concretamente hai unha que a mí chamame especialmente a atención por a época na que el traballa, e que pensar que é a década dos 70 na que fai estas obras, é un pequeno grupo de dúas mulleres que se abrazan e se bican. Para min é entrañable e creo que bastante novedoso. Non quero dicir que sea o máis importante, ni moito menos, pero sí que esa tenrura que el concentra sempre no xesto do abrazo, o abrazo dun neno a un animal, de unha nai a un fillo como unha maternidade. Sí. A emoción, o espírito do home está concentrado aí. Claro que sí. Bueno, pois foi un auténtico placer que nos lo explicaras, Natalia. Moitísimas gracias e feliz ano. Feliz ano. Igualmente.